única solución factible para solucionar a sinestabilidade da autovía A55 é liberar de peaxes o tramo Vigo-Porriño da AP9, convertendo así este trazado agora de peaxe nunha alternativa real para o denso tráfico da A55. Unha solución que xa podía estar en marcha se non fora porque o Partido Popular negouse ilegalmente a acatar o mandato do Congreso dos Deputados, onde se aprobou a proposta nosa de supresión das peaxes de dito tramo da AP9 a través das nosos representantes no Parlamento. Por culpa do Partido Popular seguimos tendo este punto negro acotío reseñado nas noticias pola súa alta siniestrabilidade. Dixéronos como excusa para non suprimir as peaxes que coas obras de remodelación ia baixar o alto índice de siniestros. Pero aínda que estiraron a mentira 4 anos, queda claro que ditas obras non modificaban o sinuoso trazado e que só alcanzaron a mellorar algún acceso. Ademais, para que o resultado sexa o desexado, esta medida ten que ir acompañada dunha humanización dos tramos da A55 que atravesan as zonas residenciais de Tameiga, Petelos e Sanguiñeda, de xeito que convertamos a autovía nunha travesía periurbana e soturemos así esta ferida aberta que divide as parroquias e o conxunto do noso concello. E así melloremos a calidade de vida da veciñanza e faga a vez de efecto disuasorio para o tráfico pesado en tránsito. Mos ten que medrar como concello e mentres teñamos este xurco que nos divide non será posible. Seguiremos empeñando todas as nosas forzas para que se execute a liberación das peaxes da AP9 e librar a Mos de esta sangría.